Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, benvidos. Gracias por estar aí. Empezamos con unha nova edición do programa Falemos, con entrevistas importantes polas cales e nas cales analizaremos a política municipal do Concello de Outes co seu portavoz, co portavoz municipal do Bloque Nacionalista Galego, con Anxo Núñez, logo de formar parte do goberno coa moción de censura e fai un ano e pico o Partido Popular, co apoio do Partido Socialista, goberna o alcalde Fran Calo. Hoxe ven a darnos o seu análisis e a súa visión sobre este Concello da comarca de Muros Noia. Estará connosco tamén José Luis Vilanova, que é o presidente da Asociación ou da Federación Comarcal de Empresarios da Comarca de Arousa, de FECA. Están organizando unha serie de charlas ou de talleres para dinamizar un pouco e poñer en actualización as situacións e as oportunidades que se poden xerar dende o punto de vista do comercio e da empresa ou da PYME. Estará connosco e con el analizaremos toda a situación actual que nos deixa e que temos nestas comarcas e no entorno galego. E abrimos este turno de análisis e de entrevistas con a alcaldesa do Concello de Marín, a popular María Ramallo. Moi boa noite, benvida, como estamos? Hola, boas noites, moi ben. Esta mañán, a última hora da mañán, saltaba unha noticia, entendo que para vostedes boa, para o Partido Popular, e é que é archivada a denuncia por agresión sexual contra o ex-conselleiro da Xunta e conselleiro do Mar, Alfonso Villares, donde a Audiencia da Coruña confirma o archivo desa denuncia por agresión sexual contra o ex-conselleiro. Que valoración fai desto? Porque está fresquiña esta información. Pois, efectivamente, de ahora mesmo. Eu só teño que decir que me alegro moitísimo por el. Penso que nunca se repón, non? Do dano que se fai, a primeira pedra é a que fai máis dano, pero é verdade que inda que vai costar moito restituir un pouco ese chamado honor, non? Creo que efectivamente me alegro por el, me alegro que este suceso, inda que os días a veces son eternos, non? E tardan en pasar, se producise xa deste xeito, polo tanto, bueno, pois lle deseso o mellor desde o punto de vista persoal e o mellor porque penso que el si que deu un paso atrás naquel momento, decidiu apartarse dese foco político, defender a súa inocencia, na que, bueno, pois sempre decimos que temos esa presunción de inocencia, pero ata que se declara nunca, en fin, todos lle temos un pouco de medo, e penso que ao final hai que ter sempre claro que unha persona, cando se ve envolta en procesos desta tesitura, pois sempre ten ese, acabamos de vir desa Semana Santa, non? Ese pequeno calvario que pasar, pero ao final creo que bueno, as cousas están así resoltas, descoñezo ainda o contido da propia resolución, pero indescriptiblemente, cando se decreta un archivo, pois que non hai indicios racionales para que seguir investigando nesa causa. Por lo tanto, por el me alegro, claro, no persoal. Ainda que sea recorrible, é unha boa noticia. Efectivamente. É unha boa noticia. E temos o tema xudicial que marca, ou polo menos o norte da política, non? Onte empezaba o caso Kitchen, e hoxe temos o caso das mascarillas. Non sei que sensación ten como política e como veciña, como ciudadana, deixando, digamos, que a mochila política ao lado. Bueno, cando un fala de mascarillas, a todo mundo lle ven o momento non que se tiveron que usar as mascarillas, non? Os que nos tocou, bueno, pois estar ao fronte dunha administración naquel momento tan complexo, tan difícil, onde se facían cadenas humanas, non? Para coser esas mascarillas cando as mascarillas non habían, claro, enterarte despois de tempo que hubo un negocio donde alguén se enriqueceu, donde alguén se aproveitou, ou polo menos presuntamente, esos son os feitos que se imputan, non? Pois a verdade é que se che pon os pelos como escarpias. Pero é verdade que eu creo que no mundo político no que nos vivimos, estos macroprocesos, isto de envenenar todo a política donde parece que todos somos iguais, donde parece que, bueno, pois non se pode facer nada se non estás nunca libre de sospeita. Eu quero romper unha lanza, e como a mí me corresponde, xa o dixen nesta mesa en máis dunha ocasión, pola política local, non? Donde moita xente aparcamos a nosa profesión, lle dedicamos un tempo ao traballo, tratamos de xestionar da mellor xeito posible, e claro, cando se empaña todo isto
con tamaña magnitud de procesos e con todo o que se ten que oír e todo o que se sigue oíndo non nestos procesos, para que se utilizaba a administración, xente que iba a traballar e cobraba e non iba, e todas esas cousas, bueno, pois a verdade é que se enrarece moitísimo o clima. Eu sigo rompendo unha lanza porque a maioría da xente que nos dedicamos, o sea, que se dedica a política, xente honrada, é xente que moitas veces, bueno, pues pon en risco a súa trayectoria profesional, aparca, ven a súa profesión liberal, ven porque ten un negocio, ven porque arrastra a súa familia, moitas veces a posicionamentos, sobre todo na vida política, que sempre se teñen en conta, e polo tanto eu quero animar de que efectivamente a política é sana, se pode exercer con dignidade e sobre todo que estes procesos non contribúen máis que para que moitas veces cando queres convencer a alguén que vaya nunha lista, que encabece unha lista, que forme parte dunha candidatura, pois poña un pouco o freno e diga, bueno, eu te apoio, pero non me pidas máis. E si isto ven a enrarecer esos ambientes, non? Polo tanto, moi ben que se siga, que se xulgue, que se falla un seguimento do que se pode ou do que non se pode facer, e sobre todo eu penso que ao final, cando falan dos políticos en xeral, non? Penso que somos un fiel refrexo da sociedade, non é que todo se concentre, nin todos os corruptos están na política, ni todo se pode, bueno, pois un pouco facer coa mesma vara de medir, non? Eu penso que en xeral somos un reflexo da sociedade e sí que creo que hai que combatilo de raíz desde o primeiro momento, porque non nos fai máis que mal a todos, non? A verdade é que si, a imaxe de país queda, eu creo que queda moi tocada, a imaxe de país e, digamos que a nivel individual, cada un, pois hoxe o debate, o falar de, non? A vergonza que un sinte ou que pode sentir por estes feitos. En definitiva, mañán, examen, debate sobre o estado da autonomía de Galicia. Como ve o presidente? Bueno, pois penso que o señor Rueda o vexo nestes momentos en perfecto estado de forma, non é polo deporte que el practica, que efectivamente que tamén, pero sobre todo eu o vexo cunha metade de legislatura xa que levamos por diante, cos proxectos moi ben encarrilados. Penso que se está facendo a veces sin facer que se fai, pero facendo moito xestión. Creo que ten moi claras as ideas de hacia onde ten que camiñar Galicia. Creo que se está poñendo o foco precisamente dun xeito sin facer moito ruido en determinados sectores estratégicos que son así, para sobre todo encarar de fronte o noso futuro. Eu sinceramente veo que abordou temas, podo poñer varios desde o punto de vista empresarial, desde o punto de vista industrial, non lle escapou a ninguna cuestión ni a ningún debate, pero sobre todo desde o punto de vista da vivenda, que non quería eu deixar de tocar, non? Desde este inicio desta legislatura, é verdade que este tema que cada vez se vai dificultando máis, non só nas grandes cidades, sino que, bueno, hoxendía comprar unha vivenda para xente xa dunha xeneración que quere empezar a facer a súa vida é complicadísimo. Eu cando ollo que na xeneración dos meus pais en 8 anos tiñas pagada unha vivenda aínda que pideras un préstamo. Hoxe en día eu iba fai pouco nun taxi en Madrid e me decía o taxista que o crédito xa yo iba a deixar a xeración futura. Estamos falando de eso, ¿no? Estamos falando de renunciar a ese nivel de independencia, ese nivel de liberdade que dá poder emanciparte, poder mercar unha vivenda como túa, inda que fagas esforzos, inda que tardes en pagala, pero poder ter acceso. E hoxe en día creo que era un problema vital que había que encarar desde este inicio de legislatura. Eu penso que se están poñendo, bueno, pues, os eixos sobre todo para que isto sea así. Logo falaremos e tamén dos proxectos que ten para Marín. A cuestión é que, aínda que suban os sueldos, o que sube máis é o coste da vida. E entonces, e os precios, e eso, lóxicamente, pois xera unha devaluación o do poder adquisitivo, claro. E iso é o que nos leva á situación na que temos, mas logo todas as complicacións, pero non sei se nos daría toda a tarde ou toda a noite para analizar. Non imos resolvelas todas, pero o de encarecemento do custo é unha evidencia. Desde os concellos tramitamos moitas licitacións, compramos suministros e demais. E moitas veces decimos que non nos chegan os cartos, que non nos chegan, é dicir, todo subeu moitísimo, a xente o sabe na vida ordinaria, está todo, bueno, pues, sobre todo que moitas cousas que están subendo, logo
pasan distintos acontecimientos, pasou a pandemia, pasou a guerra, o sea, pasa a guerra de Ucrania, que tamén hubo unha forte subida, agora ven a outra, pero prácticamente é moi raro que as cousas que suben poden baixar un poquinho, pero nunca volven baixar. Se quedan arriba. Nunca volven baixar de todo, non? Entonces, a veces, claro, hai que facer con menos, pero tratar de seguir dando esos servicios, non? Entonces, é un xogo xa de malabares, xa de facer encaixe de bolillos, costa moitísimo, e sobre todo porque, efectivamente, a xente o nota no día a día. A xente se empobrece máis, deixa de facer algunhas cousas, vimos de pasar agora a Semana Santa, non? É verdade que tuvemos a gran sorte dun tempo extraordinario e de que pasear non tes que facer inversión, non? En pasear. Pero é verdade que eu penso que sí, parte das queixas que veía estes días, non? Nos xornais, sí é verdade que bueno, pues que se retuvo un pouco. Claro, o coste da vida. O poder gastar, o poder sair, o poder invertir en ocio, o poder desplazarse, o poder... Si todo sube... En definitiva, entonces eu penso que a todo xente é sube máis imposible... que os ingresos. É imposible que lle poda chegar os cartos por todo o que decía, non? Xa non decía mercar unha vivenda, poder alugala, xa non só polo custo do propio aluguer, sino tamén polas dificultades para atopar unha posibilidade de aluguer, destinar unha parte moi importante do teu salario a eso e logo o día a día, non? Que eso non para, polo tanto, difícil. Bueno, nos daría para moito, pero vostede, aínda que analice a actualidade, cousa que lle agradecemos, pero ven para falar de Marín como alcaldesa, non? E entón, que tal a Semana Santa en Marín? Como foi? Que balance fai? A día martes. Bueno, a día martes. Eu penso que o balance foi positivo, polo que decía antes, fixo moi bo tempo, entonces a xente se botou un pouco á rúa, non? Eu penso que tiñamos moitas ganas de... Turismo. Sí, tiñamos ganas, levábamos un inverno con moita choiva e demais, entonces, ante a posibilidade, eu penso que a xente paseou, estuvo nas terrazas, disfrutou un pouco da hostelería, os furanchos absolutamente desbordados. Daba gusto. Daba gusto. Houbo xente na praia, despois tamén os que nos toca a parte de procesión e de acompañar tamén o gran traballo que eu digo que fan as cofradías de xeito voluntario e manter esta tradición e sobre todo este sentimento, non? Independentemente das túas crenzas. Dos que miran, é traballo dos veciños. É traballo de todos, pero incluso tamén é para os que miran. A mí me gustan as procesións dos que van e dos que miran, porque penso que, bueno, todo está dando un pouco unha volta e tamén hai que tratar de ir acompasando os distintos cambios que hai, as distintas xeracións. Vin moita xente nova tamén asistindo. Se está incorporando moito. É interesante. Os actos religiosos que non deixan de ser sociales e económicos á vez. Sí, pois efectivamente, xa non imos poñer o parámetro de Andalucía, non? Pero é verdade que aquí tamén temos o noso, efectivamente, bueno, non sei se o efecto Rosalía, pero é verdade que moita xente, bueno, pois, que bonito, que disfrute, que haya ese tamén posibilidade dese relevo xeneracional, de que collan ese testigo, de que sigan con esas tradicións, bueno, eu penso que son cousas nosas e que convén sempre apoialas, non? E que facía xa fa tempo que nos conviña ben unha Semana Santa tranquila desde o punto de vista meteorolóxico, non? Que viñera con un pouquiño de calma, de tranquilidade. O veíamos nas procesións, levábamos prácticamente 2 anos sin poder salir, a xente tiña ganas de sair, porque, bueno, cando un ten tanto traballo detrás, pois ao final despois lle gusta disfrutar da rúa, dese ambiente e demais. Polo tanto, polo día ocio, moito turismo, moita hostelería, moita praia, e despois, bueno, o que tocou tamén polas tardes, pero eu penso que a xente, penso que son unhas vacacións tamén moi familiares, non? A xente que estudia fora, pois ven a casa, tamén, bueno, se fai un pouco comidas familiares, encontros familiares, que creo que eso é interesante. Eu creo que eu podo falar da ría, da miña ría, e podo decir que había moita xente, tanto na parte do Morrazo, a parte de Pontevedra, había moita xente. Por todos os lados. Por todos os lados, sí. Por todos os lados, sí, había moitas festas, había moitos actos deportivos, concretamente aquí, o fútbol a 7 en Ribadumia, baloncesto ou básquet en Vila García, etc. Pero tamén había festas a Pascua de Padrón, había festa da primavera en Caldas, a Ostra en Arcade, quero decir que
Galicia somos unha festa, non? E somos festa para todo, e compartimos a festa, a música e a gastronomía co tema religioso ou de traballo, e bueno, E nos dá tempo a todo. somos así, somos disfrutóns, non? Tamén somos traballadores, e logo nos gusta disfrutar. E entre elas, bueno, no día de onte, eu creo que ensalzábades en Marín o pasado e peregrinas ao Museo do Mar, non? Que ven a ser revivir esa xesta de 1809, non? Da recuperación das costas Sí, ali frente tivemos unha pequena reconquista. E o Museo do Mar, eso que ven a ser tamén unha posta en valor da cultura e da forma de vivir de Marín, non? Sí, pois desde fai prácticamente 50 anos se ven celebrando en Marín o día 4 de abril, que este ano, bueno, pois por caer en Sábado Santo, pois se trasladou ao luns, non? Nesa efeméride onde, bueno, pois festexamos como Juan Gago de Mendoza conseguiu facer fronte ás tropas francesas e liberar un pouco a Marín bueno, pois dese acoso e derribo ao que nos querían someter, pois efectivamente se trata tamén de dar un premio, o Premio Liberación, que lle chamamos a un colectivo ou a unha persoa que trate de destacar os seus esforzos e a súa aportación por a cultura, non? Este ano o xurado decidiu que fora para o Museo do Mar de Marín, que, bueno, pois, que foi pouco a pouco nacendo dunha colectividade, dun grupo de persoas que querían un pouco que os vestixios, todo aquilo que recordara o mar de xeracións, que quedase un pouco, bueno, pois depositado en algunha parte. Son coleccións, a maioría delas particulares, pero conseguiron, bueno, pois ter un local e facer un museo que hoxe, bueno, pois é moi visitado, sobre todo polos centros educativos e moitas persoas maiores que tamén son capaces de transmitir a todos eses nenos e nenas cuya probablemente o seu futuro xa non vai a ser ese traballo no mar, pero sí que recorden que o mar trouxo para Marín moitísima riqueza, e se prosperou pois, como pobo, como cidade, pois foi polo traballo que en tempos moi duros e moi difíciles nos daba esa riqueza do mar, non? Que conseguiu pois, facer Marín máis próspero, estar pois, moitas veces na vanguarda dos acontecementos en comparación con outras zonas que non tiñan litoral, e hoxe en día, bueno, pois, se sigue un pouco tratando de que ese litoral, o mellor xa non se traballa como antes, ou xa as xeracións aspiran a outro tipo de traballos, pero sí se sigue para o tema do turismo, para o tema de ocio, para o tema do deporte, é dicir, ese mar sigue marcando a nosa moita existencia. vinculación coas empresas e a industria do mar. Totalmente, nos temos un porto, pois efectivamente, moi vinculado, é verdade que o sector pesqueiro ten agora menos peso do que tivo no seu momento, pero sí o ten a parte comercial, e sobre todo empresas transformadoras, tal, que son punteiras, son empresas que importan e exportan con moitísima capacidade, que hoxe en día, bueno, pois ao Porto de Marín veñen tráficos nacionais e internacionais. Outro día decíamos, cando tuvimos un episodio aí coa subida da marea da autovía, non? Que se pechaba a autovía, e que entran no Porto de Marín 1100 camións ao día, que se di pronto, pero ti ponte a contar, 1, 2, 1100 camións ao día, ese o tráfico, independentemente xa do tráfico que vai para o polígono, para o complexo industrial. Para o complexo industrial do Porto, é dicir, do Porto comercial e de todas as empresas que ali se asentan, ademais do propio tráfico que se transporta por ferrocarril, por suposto en barco, por contenedores e demais. Polo tanto, claro, somos un centro logístico moi potente, e efectivamente esa vinculación que claro, se vai modulando co paso dos anos, pero tamén vai introducendo esa parte de investigación, de transformación, de unha industria competitiva, é dicir, temos aí o noso maior pulo de centro de traballo, donde, bueno, pues, para prácticamente a comarca do Morrazo, incluso me atrevo a decir, da comarca de Pontevedra, é o seu centro logístico por excelencia. Sí, con empresas superpunteiras. E antes falábamos da Semana Santa, das playas, dos paseos, empezaron as tarefas de limpeza, de desbroces, o bonitismo. O bonitismo, estamos aí, as pusemos a punto para as praias. É verdade que viñamos dunha etapa de temporais. Tivemos 2 praias que estiveron afectadas bueno, pues porque o temporal, por exemplo, na Praia do Santo nos eliminou a súa baixada, e estamos un pouco agora, non nos deu tempo a tela para a Semana Santa, pero si estará agora para a posta a punto das praias de cara ao verán, e xa temos organizado tanto o seu balizamento, xa temos un pouco a empresa que contratará os socorristas correspondentes, e xa prácticamente tamén ultimada a empresa que fará esa posta a punto e a limpieza das praias durante o verán. Polo tanto, bueno, aí está todo encarrilado,
Penso que, bueno, esta Semana Santa sí se frecuentaron as praias estaban perfectas, limpas, claro. efectivamente, como fixo bo tempo, pois todo o que na contorna das praias se utilizou, non só os paseos, o propio paseo, bueno, pois por ese sendeiro azul que temos que une varias praias con bandeira azul, senón tamén os propios establecimentos de hostelería, claro, chiringuitos e demais, que ademais agora xa poden abrir desde a Semana Santa e, polo tanto, a pouco o se chove, pero vai ser pouco. Que a maioría están supercontentos sí, por poder manter abertos de aquí a outubro. Bueno, porque cando te ven unha Semana claro. Santa como a que veu e demais, a verdade é que a xente... Pero si antes obligaba a normativa a pechar. Sí, antes non se podía, claro, pero agora penso que unha elasticidade boa, claro, e te dá máis da posibilidades. Xunta e coa lei do litoral. E ademais para este tipo de traballos que utilicen os traballadores e o personal da Fundación Juan 23 é unha cousa que ten máis valor todavía, non? E aquí xa por falta de tempo xa nos chegamos tamén ao Parque da Natureza do Lago de Castiñeiras, non? Que están facendo, que se está convertindo nun centro, non sei como chamalo, pero nun centro que hai que visitar sí ou sí, non? Hai que visitar sí ou sí. Eu, telegráficamente, con Son 23 levamos traballando moitísimo tempo desde o Concello. Fan un traballo encomiable con todos os seus traballadores e nós traballamos en temas de desbroce, limpeza, fixeron no seu momento de limpeza de praias, pero todo ese vial de praias o teñen como unha patena eles mesmos. E agora apostaron están físicamente no lago de Castiñeiras, de facer aí un xardín botánico que estos días, bueno, pues dará un pulo importante de cara ao público xa para poder, bueno, pues darse a coñecer, pero tamén nos lles encargamos un pouco a través dun convenio importante coa Diputación de Pontevedra, toda esa parte do lago de Castiñeiras son eles os encargados de mantela en forma. Creo que fan un bo traballo, un gran traballo, e que lle imprime ese carácter tamén desde o punto de vista social, creo que tan importante nestes momentos, ¿no? E que se pode disfrutar, que aí se pode, digamos que preparar uns asados, unhas parrillas aí durante casi todo o ano, ¿no? Durante casi todo o ano. Hai os asadores tradicionais, claro, e logo se fixeron uns asadores tanto na parte de Marín como tamén me consta na parte de Vilaboa, donde teñen todas as medidas necesarias, donde solo tes que ver o IRDI, que é o índice de incendio, que si está elevadísimo non, pero si non, ten todas as medidas de seguridade para que todo o mundo poda ir ao lago e pasar un bo día estupendamente en familia. Bueno, vostedes empeñou nun auditorio que temos dedicado algún tempo. Minuto resultado. Como está a fase de traballos e hai fecha de inauguración? Bueno, esa última cuestión non a vou contestar, pero si me dá vértigo, pero si o que vou decir é que os traballos están prácticamente ultimados e ahora estamos na parte, como digo, da parte administrativa, ¿no? De ter todos os certificados, que se proben todas as instalacións, o aire acondicionado, as placas solares, todo o equipamento e demais. En canto consigamos recepcionar a obra, que será nas próximas semanas, pois teremos a súa posta en uso, en funcionamento, co cual xa estamos falando de primavera, verán. Sí, estamos falando de semanas e, por lo tanto, penso que agardamos moito tempo en Marín para ter un auditorio. Eu empecé en política no ano 95, xa falábamos de facer un auditorio, pasaron máis de 30 anos, pero é verdade que creo que estamos próximos a conseguir. Non só un empeño, non? Dicen, empeñouse en facer un auditorio, non. Creo que era unha necesidade para unha poboación como a nosa de poder ofrecer eventos culturais nunhas determinadas condicións. Eu o que coido é que xa falta moi pouquiño, e sobre todo o máis importante é que penso que Marín o merecía, o dinamismo desde o punto de vista cultural que lle podemos dar é un aliciente de cara ao futuro, non? E antes falábamos de vivenda, vostede mencionaba os problemas que hai na vivenda, tanto para a xente que se incorpora como para o aluguer, o que queira mercar, pero cal é o proxecto que teñen vostedes xa para Marín, con ese proxecto de interés autonómico que se conoce periodísticamente como PIA. Como PIA, pois por parte da Consellería de Vivenda se optou por un dos solos na zona de desenvolvemento que les estimaron que era a mellor para desenvolver un proxecto de interés autonómico con cara a facer vivenda protexida nun 80% e o resto de vivenda libre. Nestos momentos se axudicará a un equipo redactor a súa reconfiguración. Eu penso que o futuro de Marín pasa por aí, por estender a poboación hacia esa zona, así quedou reflectido no propio
propio planeamento, e penso que, efectivamente, inda que non son logros que se vayan producir no seguinte mes ou no seguinte, sino que son a medio e longo prazo, penso que está o camiño trazado para poder contar con vivenda asequible, para que a xente poda quedarse a vivir. Hai número de vivendas máis ou menos aproximados que se poidan... Cerca de 400 vivendas. De 400 un pouco nace con ese objetivo, se irá facendo por fases, pero efectivamente o 80% ten que ser vivenda protegida, o resto dos equipamentos o Concello colaborará pois, para facer as pertinentes rúas e demais equipamentos que sexan necesarios, pero penso que é unha oportunidade e que sobre todo Marín non se podía quedar fora desa programación que desde a Xunta de Galicia se está facendo con intensidade, non só nas grandes cidades, sino en Marín, que está cerca dunha gran cidade, pois facer esa aposta decidida. Eu creo na vivenda protegida, pero creo tamén na vivenda libre e asequible de prezo. É dicir, hai que darlle a xente oportunidades para poder mercar unha vivenda, para poder obrigarse a ahorrar, é dicir, ter unha hipoteca é unha forma de que ti te obrigas a forrar, pero sobre todo ten que ser a uns precios posibles, non pode ser a uns precios prácticamente imposibles como pasa en moitos sitios. Como está indo a renovación integral do CIP de Seixo? Bueno, pois axudicada a obra por parte da Xunta de Galicia, eu penso que, bueno, pois, non sei se farán coincidir prácticamente xa ao final de curso, pero sí que empezarán a facer os traballos previos para aproveitar sobre todo o verán a maioría das obras que son as máis molestas, para ver se podemos arrancar o curso 26-27 xa cun centro moi avanzado na súa renovación. É unha renovación moi completa, de máis de 1 millón de euros, polo tanto eu penso que tanto en tema de aislamento, de eficiencia enerxética, de envolvente e demais, se lle vai a notar, al igual que xa o fixemos con outros centros como o Carballal ou o Sequelo, non? Polo tanto, penso que é unha obra importante para un centro. O Sequelo aí está mencionado tamén o pabellón? O pabellón tamén, pero non o renovamos aparte. Vale. O pabellón está prácticamente ultimadas as obras, eu penso que nas próximas semanas tamén o poderemos abrir e así poderse a disfrutar pois, os clubes e os equipos deportivos que tanta falta e necesidade ten de pabellón. E que vai pasar dentro de menos de un mes, o día 3 de maio en Marín, aparte de ser Día da Nai? Aparte de ser o Día da Nai, e que vai a salir... Marín capital do mundo mundial. Bueno, vai salir a primeira etapa da Volta Ciclista Feminina. É verdade que fai 10 anos tiñamos a saída dunha etapa dunha volta ciclista masculina, este ano é feminina, creo que un evento para apoiar, creo que un evento que nos vai a poñer no mapa. Os eventos de alto nivel deportivo, como pode ser este, non só é o aspecto deportivo, que tamén, sino penso que son un escaparate, desde o punto de vista para a cidade, importantísimo. Por lo tanto, un evento nacional pois, desta envergadura, estamos encantados de poder acollelo, e faremos todo o posible, a ver se o tempo permite, para que sea, bueno, pues, sobre todo o público que veña a animar. Claro, e é un acto importante desde o punto de vista tamén, volvemos ao mismo, o turismo deportivo, o deporte, a economía... Efectivamente, todo o mundo, con que veña todo o mundo que vai a vir a Marín nese día se tome un café, eso xa é todo a ganar. E que volva. E que volva. Que lle si guste Marín, que queden a comer. Que lle guste Marín e que volvan. Efectivamente. Fora un pouquiño fora de contexto, pero fai unha semana ou uns 10 días era Marín unha noticia que estaba en todos os periódicos e en todas as portadas das radios e lóxicamente das televisións, que os veciños de Marín denunciaban a que uns ocupas con os cans peligrosos están xerando demasiados problemas. Como está esta situación, señora Ramallo? Bueno, pois efectivamente, somos perfectamente coñecedores dos problemas, levan tempo producíndose, incluso hubo agresións á propia Policía Local, tanto a Policía Local como a Policía Nacional están facendo seguimento desta cuestión, pero é verdade que moitas veces nos encontran con ferramentas que sosteñan un pouco determinadas actuacións. Por lo tanto, bueno, hai que seguir firmes na súa insistencia, hai que seguir sempre do lado dos veciños, cada vez que haxa un movimento, unha posibilidade de perigo, é o que pido que chamen tanto a Policía Local como a Policía Nacional para facer esas denuncias, seguir facendo seguimento e tratar un pouco de revertir esta cuestión, porque a xente o que non pode ter é medo para poder acceder ás súas casas e tamén perigo cada vez que un pase por ali, haya algún can desa natureza
solto cando saben que non se pode permitir nin por ordenanza municipal, nin por seguridade, nin por nada. Polo tanto, eu o que lles digo é que estamos a súa disposición e ante calquer situación que se poñan en contacto coa propia policía para seguir facendo esas denuncias, ese seguimento e sobre todo tamén no xulgado para tratar un pouco de poder intervir. E que esta situación se remita, non? Porque non ten sentido que alguén se tome a lei pola súa man, non? Non. E este caso é un caso que, bueno, que a máis pode xerar, pois, non sei, nunha persona maior ou nun neno, non? Efectivamente, podemos ter unha desgracia, unha situación de risco absolutamente, absurda. Inapla. Vamos, totalmente. En fin, chegamos ao final do viaxe, pero ten un minuto para dicir o que vostede queira ou que a lle preguntén, ou do que lle gustaría que a audiencia e os veciños de Marín tomaran nota. Bueno, pois eu simplemente decir que nas próximas semanas eu penso que teremos a posibilidade de poder abrir ese tan ansiado para o noso auditorio. É verdade que seguimos con outras obras, como xa ditas aquí, que tamén se abrirán, como o pabillón do Sequelo e demais. Sobre todo, invitar a todo o mundo a esa saída da Volta Ciclista. Penso que un día importante. Día 3 de maio. Hai que apoiar o deporte feminino, un día tan clave como é o Día da Nai, e, polo tanto, se o tempo permite, eu os espero a todos en Marín, porque creo que é un xeito de ofrecer esa visión boa de cara á sociedade, esos valores que imprime o deporte, non? María Ramallo, alcaldesa de Marín, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Nada, moitas grazas. Lle damos a boa noite e empezamos esta unha vindeira ocasión. Nada, encantada. Moitas gracias, boa noite. Nos vamos a publicidade, na man dos patrocinadores volvemos e recibimos ao presidente da Federación Comarcal de Empresarios de Arousa, José Luis Vilanova. Falaremos da Semana Santa, de turismo, da empresa, de os talleres que están facendo dende FECA e o IGAPE. Non o perdan, dentro de un instantiño volvemos.